E despois de tantos anos coñecéndonos, é a primeira vez que vamos cociñar xuntos. É verdade, porque moitas veces tes cociñado ti por min. Iso é verdade, iso é verdade. Fixo un xía, pero realmente que non facía era eu. Hoxe vou aprender un poquinho do caldo, porque, aínda que o fixe moitas veces, sempre fago o caldo máis vegetal. Hoxe quero aprender a facer un caldo un pouco rico, que é este, porque o caldo de Gloria do que Rosalía fala é un caldo pobre. É un caldo pobre que ten matado moita fame neste país. Como diría meu amigo Pablo, había que facerlle un monumento ao unto neste país porque o unto ten matado moita fame, porque realmente era o que lle daba sustancia á fava, á pataca e a auga do caldo, porque non, e as berzas, porque non había carne, como vamos facer hoxe con carne de becerra e con carne de porco, con lacón de porco, que é o que facemos normalmente no 16, despois de cocer o lacón e de cocer a becerra, con esas augas é onde facemos o caldo. E a miseria que había naquele momento era, o que cantaba a barriga era realmente o caldo. É dicir, e cando se iba acabando, de falar con xente maior de aquí da aldea, e ibas acabando, e ibas botando unha pouca agua máis para que rendera hasta o domingo, que é cando se facía o pseudo cocido, non os cocidos que se venden hoxe, que aqueles eran cocidos moito máis pobres, non? Botábase o que había na casa, o cacho de galiña, un cacho de becerra, sabía becerra, e sobre todo un cacho de porco. E pataca, moita verdura, e moita fava, que é o que había que daba a horta. Comprar carne naquele momento era moi complicado. Co cual, se che parece ben, Marquesa... Comezamos? Comezamos. Veña. Vamos a empezar por meter o lacón. O lacón é importante, podese mercar de salado. Oxe, a industria véndenos xa o lacón de salado, e non hai que desalalo. Este é o de saleino, é do porco da casa, e normalmente son casi 48 horas de desalación, cambiando as aguas. Que a xente non se fíe moito porque pode quedar salgado. E vas meter enteiro, así? Bueno, meter enteiro, sí. Bueno, meter enteiro na pota. A pota. Tamén podo meter algo, E ti vas meter a becerra. Que eu suelo facelo con carne da agulla ou con carne de xarrete. E con que normalmente facemos o caldo e peito de ternera, de becerra. Este é a agulla, Sí, entón. mete para dentro. Vamos a meter para E dentro. agora vamos a esperar que ferva. Isto leva... porque o metelo dentro... Ahora hai que esperar que ferva, vamos tapalo. Hai que tapalo. E esperar que ferva. Isto suele tardar en facerse, en cocer hora e media, hora 45, depende dos hornillos. Si cantan, esti que cantas, si choran, esti que choras, e es o murmurio do río, e esa noite e esa aurora. En todo estás, e ti es todo, para min e en min mesma moras, nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras, nin me deixarás ti nunca. Bravo, Marquesa. Aquí ten o cacho de lacón cocido. Xa me descajua, xa está... E agora quitamos a ternera, cocida tamén, cos osiños, a carne da agulla. E agora empezamos ca fase de ir añadindo ingredientes. Ves? Vamos a botar primeiro o unto. O unto que trouxe aquí, eu teño do meu porco, pero o xía trouxe un unto que ten mellor pinta que o meu. Non sei quen lle dou, quen che dou? A señora Serafina, que é unha muller que vive por a zona de Maceda, de Ourense. Entón, ela garda como ouro en pano, é unha especie de delicatessen. E nuns sitios se fumase, noutro non se fuma. Botámoslle un cachiño. Botamos, veña, déxame botarlle a mí. Bota ti, A ver. bota ti. Aí está, Aí está. un E cachiño. agora Así. vamos botar as fabas. Por que as fabas? Isto vamos a apartar para aquí. Esta fava, é dicir, as fabas hai que lembrarse que se a fava seca hai que tela de remollo de víspera. E ao estar conxelada en verde non necesita, non precisa de remollo de víspera. Oi, que pinta teñen estas fabas, boísimas. Botamos a fava antes porque a fava tarda máis en cocer. Esta non moito, porque a ser conxelada e verde, coce antes. Daremos uns 10 minutos para que vaya cocendo a fava e automáticamente, se queremos,
botamos despois a pataca e a verdura que se cocen xuntas. Cocen xuntas, Sí, pataca sí, e a pataca, importante da pataca. Non sei, é unha teoría un pouco así, tampouco quero dicir que teña eu a razón de todo. Que sea rota, que non sea cortada con coitelo, nin con máquina a poder ser. Primeira pataca. Primeira pataca. Sí. Pois imos aló. Veña, pataca. A modiño, que nos salpique aquí. Boto xunto porque vamos botar a verdura tamén, porque esta verdura tamén hai que reconocer que é un pouquiño máis dura que o grelo e o repolo. Aí vai, tamén. A ver. berza. Berza. Sí. Eu teño na miña horta, berza. A ver, é o mellor que hai. O mellor que hai. E cando veñen os bretóns de col, o grelo de col, isto é o máis rico que hai. Aí está. Empuxar E agora un pouco empuxar. Me está o unto aínda flotando aí. Sí. Eu non lle vou botar sal hasta que probemos a auga. Se iba a preguntar teño se hai medo, que botarlle sal. Porque... pero ao ser agua de lacón, pode coller sal, coller sal. entendesme? Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facendome mofar. Cando máis É verdad que este caldo falta ainda chicha, lle falta a mellor unha horiña máis de cocción, se queres, ou media, pero bueno, xa máis ou menos para comer xa está, E o que repouse xa está. O caldo de gloria. Sí. No, se Rosalía volvese nacer e dira este caldo, que este ten sabor. É aquel tamén tiña, non? Claro, o do unto. O do unto. Porque a verdura é verdad que na pota é moi rica, pero a verdura é moi golosa. Isto está espectacular. Pois mañá está moito mellor. Paso a mañá mellor. Mañá mellor, o que repouse, o caldo. Sabe a gloria, é certo. É verdade. Viva Rosalía e o caldo de gloria. Nin me deixaras ti nunca, sombra que sempre me asombra.